Ao falar aquí, tamén ten moito que ver no Carballiño. Marcelino Enríquez é o que trouxe o ferrocarril, era arquitecto, ingeniero, e foi o que fixo o primeiro plan urbanístico. Bueno, hai un anterior que é de Felipe Gianzo, de 1845, que por desgracia desapareceu. Felipe Gianzo o que fixo a Praza de Catro Camiños na Coruña, e tiña que ser unha auténtica maravilla porque foi a primeira vila e tuvo un plan urbano, xa vos digo, a mediados do século XIX. E, bueno, Marcelino Enríquez tamén foi un banqueiro, de acordo? Entonces, bueno, xa vamos hacia ali. Son familiares, os apelidos son para todos, conocedes casi todos. Son mozos, Básicamente xente de negocio no Carballiño. González Cid foi un abogado e secretario importante no Carballiño, foi alcalde tamén. Aquí nos Pereira paramos, non? Bueno, aquí hoxe descubrimos unha cousa Que nunca nos fixeron. que nunca nos fixáramos na familia Pereira, que é a estrela de Seispuisto. A Estrela Xudea, arriba do caso. Vale, confirma aquí Xan que se Era xudeu. Pereira unha Pereira. Era xudeu, sí. Pois, sabedes aí? Todos os árboles frutales, Pereira, sempre son apelidos xudeus. Foi unha das claves que fixeron para se recoñecer entre eles cando se expulsiva. Pereira, sí, é todas as apelidos. Sí. En Santiago, Vamos a ver, se usa o teito, van con as rutas para saber que van. Vamos aquí a ver o Pero con moito, non? Pero non solo neso, a verdade é que... Pero con moito, Cuidado que están facendo aí unha colmea ás abellas. Vamos a... Eso, sí, é un pouco recordando que estaba dicindo ahora aquí a Alicia, que vos da colmea, non? Bueno, sabedes que este é o panteón dun dos carballiñeses tamén destes referente no século XIX e XX, que era Perfectino Viete Rodríguez. Como dixen antes, do mesmo lugar da Lama co Cesario Tizón, o seu amigo, o que lle pagou o pecho do cementerio civil. Sabedes que Perfectino Viétez aparece mencionado na novela de Emilia Pardo Bazán, El Cirne de Vilamorta, como home que lle gustaban os edificios altos, grilleras e tal. E evidentemente sí, un gusto de Perfectino Viétez por lo alto desde lo aquí, non? Sí, total. Pero Perfectino Viétez é un home que, aparte deso, dos seus gustos, que cada un ten os que ten, que sea, era un home que facía as cousas ben. E despois era un home que é moi coñecido polos cartos que tiña, porque evidentemente era unha das fortunas, pero bestiales, que era unha persona recoñecida como sempre, como se ledes a prensa histórica dos anos que el viviu, aparece sempre como el gran potentado, el hombre lleno de billones en algunha revista de Madrid. Era unha persona reconocida polo seu capital, pero tamén tiña aparte de eso, foi tamén tuvo unha preocupación social, como se notou aquí no tema este, por exemplo, do cementerio, ou como foi tamén cando foi a epidemia de gripe, sabedes, dos anos 1918, que el foi o que posibilitou que moita xente se salvara o pagar el do seu bolsillo as medicinas de centos de personas, non? O sea, naquele momento. Outras moitas cousas, sabedes que tamén foi o que doou a campana esa Castora, da Iglesia Bella do Carballiño, en honor a súa irmá, puxo o nombre de Castora. É unha persona que merecería algún tipo de estudio peculiar, non? Eu levo con ele varios anos, pero nunca dou rematado, non? Porque cada día descubro unha cousa nova, non? Porque ele está metido prácticamente nos grandes negocios do Madrid, do século XX, ele está metido en todo. A parte da súa fortuna xa que fixera como indiano en Cuba, primeiro, pero moi pouco tempo, pero sobre todo despois, anduvo por moitos sitios. Argentina, estuvo por moitos. Xa o seu pai era ciruxano,
tuvo, bueno, pues tamén tuvo, bueno, xa unha visión, eu creo que Perfettino heredou do seu pai a visión da América, non? O pai foi, curiosamente, era un home do interior e foi médico dun barco. O sea, un home imaginademos, un home de Boborán metido nun barco polo Atlántico de médico, non? Entón, bueno, pues o pai de Perfettino. Entón, bueno, pues é un home que, xa digo, merecería un tratamento especial, sobre todo, aparte de coñecer a súa enorme fortuna que tiña, tanto en cartos como en propiedades de todo tipo. Bueno, era un especialista en xoias. Sabedes tamén que el foi quen pagou a restauración quero recordar que era da cruz da Catedral de Ourense, profesional, efectivamente. É dicir, el ten un lado digamos, humano que non está sin tratar. Era un exemplo, era exemplar, por eso hai que poñerlo en valor. Efectivamente, tan exemplar. E entón, bueno, pues un pouco eso, isto é un pouco, xa digamos, de alguma maneira como epílogo do que acabamos de ver, porque aquí xa estamos falando das tumbas dos primeiros indianos, de verdad, aqueles que fixeron fortuna na América, e sobre todo tamén xa na parte que el pagou, quer decir que xa a parte, digamos, a parte civil, que nunca chegou a ser civil de todo porque o 36 convertiuna en patrimonio eclesiástico. É dicir, isto en realidad tería que ser dos veciños do Carballo, bueno, pero os acontecementos históricos pues marcaron outro destino, non? Bueno, pues isto, vedes hasta onde chegaba todo o que era o recinto esta non sería a parte. Nada máis, non sei se queredes... Bueno, eu creo que aquí vedes perfectamente o reflexo do que é o Carballiño do 19, e a partir de aí, xa no século XX, pois mirades, eso xa é outro panteón, pero un emigrante moderno. E fixadevos xa o caos de cada un fixo o que quixo e perdeuse todo este patrimonio. Ese non sei se vos acordades cando se inaugurou. Sabe que fixeron aquí unha inauguración? Fixeron unha pintada. No, colocaron aí un... dicía, está moi ben, solo le falta la parabólica. No, pintadas, e aquí se crían gusanos de seda. Digo, pero eu acordo-me do portal. Bueno, se tedes alguna cuestión. Esto sabedes que é para vir con calma e para se... Señoreis, sabes intervir unha noticia? Sí. Hai unha cousa que non estábamos mirando, que é a parte simbólica, a parte histórica está aí, coñecedela vos porque tedes vinculación con isto, pero cando chega unha persoa que non coñece un cemiterio porque non ten ninguna relación con el, podese fixar noutra cousa, que é a simboloxía. Eu leín moitas lápidas, non me soaban os nomes, nin as historias, pero sí que vin outras historias que ás veces as lousas, sobre todo as antigas, as anteriores aos anos 50, contan. Por exemplo, nunha das caras da igrexa, na cara de alá, hai unha muller morta que se representa como unha figura angélica que está subindo e ao lado ten unha mata de rosas. A mata de rosas implica de que morreu esa muller e cantos fillos e fillas tiña. Probablemente tiña un fillo ou unha filla, porque hai unha rosa a medio abrir, é dicir, un fillo ou unha filla duns 5 ou 6 anos, pero a parte de arriba de todo ten dous abrochos que están partidos. É dicir, esa muller probablemente morreu de parto xemelar. Outra cousa tamén que me parece moi curiosa é que no caso de Perfettino Vieitez haxa abázcaros na tumba, porque é unha simboloxía moi importante que ten que ver co fúnebre o tema das abellas. Cando empecé a escribir este libro, que estaba buscando era que significaban as abellas. A mí non sei por que me parecía que nunha tumba vira unha labra dunha abella, pero non a volvín a encontrar. E foi o que me levou de cemiterio en cemiterio e a preguntar a moita xente. Resulta que as abellas, en cultura xa como a greco-romana, simbolizaban a alma. E cando as abellas están xuntas nunha colmea, implica a unión de moitas almas que xa non están nos seus corpos. E é un dos lugares máis comuns atopalas nos cemiterios e sobre todo nas campás das igrexas. Contábame Carme Toba, que está figura no libro, unha apicultora ancestral, que cando unha persoa morre, unha apicultora morre, hai que comunicarlle ás abellas que esa persoa morreu, porque senón a colmea esparéxese. E como se lle comunica? Dando uns golpes na propia colmea. E díselle que morreu esta persoa e que non se preocupen, que van a estar ben coidadas. Como se comunica a unha comunidade que unha persoa das súas morreu? Dando golpes na campá.
é o mesmo, entón todo o mundo acode á igrexa, ao cemiterio, de maneira case como unha colmea. De feito, cando unha desas colmeas non é avisada ou hai unha enfermidade ou hai algún problema con esas abellas, esparéxense, e para volver reunilas hai que facer un son continuado e metálico. O Por canto exemplo, do abellón, puntello, o canto do abellón que lle chamaban. ou canto de O abellón, canto que do abellón tamén... era o mismo, era o chamamento a vide pa aquí que pasa algo. A Santa Compaña decían tamén que viña facendo o canto do abellón cando daba aviso a morte. Viña Pois facendo o zumbido. ese zumbido, eso xa se perdeu. Sí, Ademais, a oralidade chegou a nos- tráenola, pero se perde. Sí. Ese chegou a nos por unha burla, ademais, non? Que foi Brañas, Alfredo Brañas, que enríndose de nós e dos nosos recursos, pois conseguiu que non se perdese polo menos a memoria escrita. Entón temos aí os abázcaros na tumba de Perfectino Viézez, e parece como quedándolle un pouco de máis de alma, non? A esa alma que antes contabades. Bueno, Están aí. As abellas, Aquí, están vivas, están facendo, son vivas, están as facendo. sí, bueno, quería, non quixera que vos forades, porque vimos falando de persoeiros daqui do Carballiño, pois neste panteón, a parte de Perfectino Viézez, aquí temos a dúas persoas que eu creo que son merecentes de, además con moitos motivos para ser recoñecidas aquí do Carballiño. Don Aurelio e Teresa. Temos a don Aurelio Mira Sazor, pai do noso amigo, que foi un home, aparte de ser un abogado, foi profesor de moitos dos que estamos por aquí, un bo profesor, pero aparte foi un escritor que non está ainda no sitio que debería estar, entendo. El foi o autor dunha novela polémica naquele momento, que era El Agüista, que nós tivemos a sorte de poder editar. Foi unha tan polémica que lle valeu hasta bueno, que se estuviera aquí deste lado. Don Aurelio Mira se escribiu tamén a Juventude de Pepa Loa, que acaba de ser ahora reeditada en galego, unha moi boa edición, por certo. Bueno, debaixo está a súa filla María Teresa Miras Portugal, que foi a sabedes que era unha investigadora de prestixio internacional recoñecido, moi traballadora, e aparte deso, pois, bueno, foi a primeira muller presidenta da Real Academia de Farmacia, quero recordar, ela a primeira muller que foi presidente dunha academia de ciencias. Bueno, que tú era un xoven, bueno, si, abaixo está o Fernando. Puse aí todo moi a seguir, pero si, tamén era profesor natural do Carballiño, eles levaban toda a vida no Carballiño. Catedrático de Xeometría Diferencial, Matemáticas. Bueno, outro, entonces, son os persoeiros que normalmente, bueno, pasan a xente mira máis, bueno, non sei se é por vanidade humana, mira máis a cartira co talento, non? Neste caso, pues, aquí hai moito talento. Nada máis, se algunha queredes algunha pregunta? Aí nos pedí un respecto para todos os que nos nomeamos, sí, porque poderíamos parar con Xavites. Escollimos estes hoxe a mañá poderíamos parar con calquera, e calquera ten unha historia, como ben se di no libro.